Estou a traballar nun encargo. Sabías? Non sabía. Pero tiña entendido que ti non aceptabas encargos. O Xío Rodas, o máis grande escultor das últimas xeracións. O artista excelso, a gloria nacional, non aceptaba encargos. Como ia aceptar? Fagamos un brinde. Ah, máis ben, aprendemos. Pola arte e a súa capacidade de transformación. Pola arte e a súa capacidade de reflexión. Non é pedra, non é granito. Agora é un concepto, agora é algo espiritual. Agora é un profundo, descomunal, titánico berro, chamando a consello a toda a tribo. Conseguiu o milagre de transformar a materia en arte. Que se imaginei no futuro. Claro que imaginei no futuro. Onde imos? Que facemos? Estamos seguros? E a onda descomunal do tsunami que agarda, que nos agarda, que se nos ven enriba. Iso é o que é. Unha onda brutal sobre as nosas cabezas.